Xavier Castro, natural de Cangas do Morrazo, escritor e catedrático da Escola Universitaria de Historia Contemporánea na Universidade de Santiago. Na actualidade imparte docencia na Facultade de Geografía e Historia desta universidade. Acumula unha ampla experiencia docente e investigadora, desenvolvida tamén en universidades dos Estados Unidos e de Francia. En este último país exerceu a docencia na Université de Rennes e impartiu seminarios na Université de Rennes, Maison des Sciences de l'Homme, École de Hautes Études en Sciences Sociales de París. Foi director de varios proxectos de investigación financiados pola Xunta de Galicia e o Ministerio de Educación, e tamén dirixiu en calidade de investigador principal o proxecto de investigación Turismo Histórico, Gastronómico, Ecolóxico e Cultural na cidade de Santiago de Compostela. Desde 1983 promoveu en Ourense as Xornadas de Historia de Galicia, 12 números ou 12 publicacións, porque creo que algún é 12 ata o momento. Foi subdirector e membro do Consello de Redacción da revista Grial e a semade comisario da exposición do 50enario da editorial Galaxia no ano 2000. É membro da rede de investigadores europeos especializados en Historia da Alimentación, Institut Européen d'Histoire de l'Alimentation. Impartiu tamén cursos sobre a cultura e a carta do viño e tense desempeñado como asesor histórico en varios proxectos audiovisuais da Televisión de Galicia, fundamentalmente, e experto da ANEP, da Agencia Nacional de Evaluación e Prospección, encargado da elaboración de informes de avaliación de proxectos de investigación do Ministerio de Educación e Ciencia. E entre as publicacións, boa parte das publicacións teñen que ver con historia política contemporánea, e desde hai máis de unha década céntrase sobre todo en historia da alimentación, que é a razón pola que o traemos aquí. No ano 85 publicou o Galeguismo na Encrucillada Republicana, a Deputación Provincial de Ourense, que foi mención de honor do xurado do Premio Otero Pedrallo en 1973. A Lume Manso é a primeira publicación importante sobre historia da alimentación, publicado en Galaxia no ano 98. Castelao e os galeguistas do interior, cartas e documentos, de historia política. Ayunos y llantares, cursos y costumbres en la historia de la alimentación, Premio Nacional de Gastronomía Álvaro Cunqueiro no ano 2002. A la sombra ejemplar de los parrales, cultura del vino en Galicia y otros espacios peninsulares, Premio Nacional de Gastronomía Álvaro Cunqueiro 2006, que tamén o Gourmand World Cookbook Awards na categoría de Best Wine History Book no ano 2006. Servir era o pan do demo, historia da vida cotiá en Galicia no ano 2007, Premio de Investigación Xesús Ferro Coussel. A Rosa do Viño, cultura do viño en Galicia, Galaxia 2000, publicado na editorial Galaxia 2000. Premio Deza de Investigación e tamén Premio Gourmand World Awards 2010. A Mesa e Mantéis, historia de alimentación en Galicia, publicado no ano 2010 na editorial Viños. Novamente, Premio Gourmand World Awards do ano 2010 e Premio Nacional de Gastronomía Álvaro Cunqueiro por terceira vez no ano 2011, no cuarta, estuvo abonado, está abonado. E a última titúlase Llantares Gallegos, historia de la dieta atlántica, publicado tamén en Santiago no ano 2010. Xa non digo máis, dou a palabras. Bueno, pues... Gracias a Gonzalo Navazo por esta amable presentación y a todos ustedes por estar aquí hoxe impacientes por supone por probar cocido e non de todo ben dispostos para escoitar a conferencia, pero non se apuren porque seremos bastante breves, seguindo aquela máxima latina de brevis oratio et longa manducatio. Bueno, na historia cultural do cocido hai que mencionar que é unha historia tremendamente longa. Desde que o ser humano aprende a cocer alimentos, que é algo que aprende no Neolítico e que supera a fase anterior de asar simplemente, supón unha ventaxa incalculable porque se abrandan bastantes máis os alimentos e ofrecen unhas posibilidades que o asado simple non permitían. Hai incluso antropólogos que insisten en que cocer fixo a cultura. Levi-Strauss, por exemplo, fala da importancia do cocido frente ao crudo e o asado. E, bueno, cocer significa, por tanto, agrandar os alimentos, non son precisas os maxilares, unha dentición tan potente como antano, o cal
favorece que se retrotraia ao maxilar e medra a parte posterior do cráneo, facilitando que o cerebro teña maior volume, o cal ten o seu interese para a inteligencia humana e a historia da humanización. Cando cocer, os que son máis inteligentes, de algún xeito. E aquí en Galicia temos cocido moito e moi variado, dende os tempos máis recuados e, bueno, desde a alfarería, pois se desenvolve estas posibilidades de cocer e hai incluso unha tendencia hoxe en día entre os expertos en nutrición de remarcar a importancia do cocido, e en concreto en Galicia, como un dos sinais máis significativos da chamada dieta atlántica. Porque os nutricionistas, hai 20 anos, pensaban que tiñamos dieta mediterránea. E non, logo chegamos a que pensaban que era unha variante occidental da mediterránea, hasta que se deron conta que había, bueno, pues unha serie de riscos caracterizadores, xenuínos e específicos, que configuraban unha dieta propia, non só de Galicia, sino de toda a banda atlántica, un pouco que coincide co eixo do Camino de Santiago, por Francia, por norte de España, e tamén polo Portugal en gran medida. Hai toda unha franxa con unha certa identidade cultural e gastrocultural, e esta parte de Europa ten unha forma de comer, de concebir a nutrición e de alimentarse, pois con unha especificidade. Se a dieta atlántica inventou un norteamericano que investigou na illa de Creta despois da Segunda Guerra Mundial, e aí nace a dieta mediterránea, é dicir, que ten 50-60 anos de historia. A dieta atlántica ten uns 15, cando cae unha conta os nutricionistas en que realmente temos algo específico aquí. E, bueno, eu como historiador aplico tamén a difundir a boa nova de que temos tamén unha identidade gastronómica, e nun libro reciente que se chama Jantares Gallegos, pues menciono e desenvolvo ao servicio dos nutricionistas esta peculiaridade gastrocultural da dieta atlántica, que se caracteriza por cocer, sobre todo. Frente ao Mediterráneo, que é máis en fritir, por exemplo, aquí cocemos. E, bueno, a cocción se ten por máis saludable que a fritura. Ten, ademais, unha certa variedade de verduras, e non digamos a de peixes e de mariscos, con o famoso omega 3, e mesmo o porco, que tamén sería unha sinal de identidade da dieta atlántica, o porco, que está no cocido tan omnipresente, o porco non é certo que se está tan mal avenido coa saúde como se pensaba. Insisten os nutricionistas en que hai tamén por aí unhas formas de graxa non poliinsaturadas no porco, de tal maneira que falan del con unha oliveira andante con patas. Un olivo con patas, é dicir, que é estupendo o porco, en contra da mala prensa que ten os médicos que ainda insisten cuidado con o colesterol, non tanto porco, en realidad, pois, bueno, é un porquiño, unha oliveira con patas. Unha oliveira con patas. Así que tampouco é tan malo este ingrediente esencial das razas de Galicia, que é o porco, e elemento fundamental da dieta atlántica, unido tamén a uns viños mecidos, osáceos, por estes teos anubrados e estes ventos rexos e contundentes como teremos ocasión de ver cando saíamos de aquí. Ese é o clima, a edafoloxía e tamén a maneira de cociñar, de preparar esos alimentos e de compartilos. O xeito atlántico de compartilos tamén se considera que ten o seu feitío específico. Hai unha actitude, un interese por a comensalía, por quedar para comer, por facer festas inabundante a multa, festas do patrón, comen os días, e as mulleres negras aí fregando e cociñando para que nos inflemos todos, nas festas do patrón. Comer con gran abundancia, facer sobremesas longas, un certo acougo, na maneira de entender a comida e de disfrutar. Isto foi moi atlántico na antropoloxía grega. Bueno, por lo tanto, temos este cocido como un epicentro da dieta atlántica e un cocido que atravesa e mantén a mantenza dos galegos ao longo de casi que 2000 anos, que non estivemos, ademais, nada mal mantidos.
polo que sabemos, en contra de que a impresión que hai de Galicia de que era un lugar onde había muita migración e miseria, etc., en cultura, bueno, pois, cando se fan estadísticas e os mozos van ás quintas e os tallan, miden a altura e a envergadura física, a fins do 19, que se temos información sobre estas cuestións, sabemos que non son ni máis curtos de estatura, ni máis estreitos de peito que de outras partes de España. Estamos no promedio. Algunas provincias galegas por riba da media e outras ligeiramente por baixo. No promedio en conxunto, que a dieta dos galegos mantivo con un vigor notable a todas as xeracións de galegos que nos precederon e en termos de saúde aceptables, con alguna malnutrición que outra, que, en fin, non é a cousa tampouco dá para demasiado, pero bueno, aceptablemente, e ademais en gran número. Galicia chegou a ser, pois, a demografía galega moi importante, o 18% do total español. Hoxe non chegamos, andamos por 6, escasamente, non? Pero fomos, no antigo réxime, unha zona de España moi poboada. Poboada que, digamos, o éxito poboacional significa, de alguma maneira, un triunfo da gastronomía e dos recursos alimenticios, de inteligencia aplicada á agricultura e á gandería para conseguir obter productos e transformalos dunha maneira, bueno, sugestiva e sabrosa, e esta é unha labor das mulleres ao longo da historia que non se remarca nunca, o feito de que elas, as mulleres, as cociñeiras anónimas, foron quen de elaborar os seus preparados moi satisfactorios, sabrosos, e que mesmo hoxe en día siguen concitando o interese e a paixón de moitos galegos. Incluso ser un recurso turístico moi importante, é o segundo factor de atracción dos turistas que veñen a Galicia, a comida. Cómese ben, polo produto e por como está feita. Aquí todo se coce, por certo. O maior número de fórmulas culinarias galegas, consideradas enxebres, o lacón, o cocido, o peixe, a cousa galega chamadas, todo eso, hai 15 ou 20 preparados esenciais, son todos cocidos, pasan pola cocción. E, bueno, eso é fundamental, e isto foi un éxito das cociñeiras, que tamén nos permite resistir a difusión do dirty food, da comida lixo, que, por exemplo, na dieta mediterránea se adentra con bastante intensidade. En Barcelona, en Levante, en xeral, se come dieta mediterránea, pero tamén bastante de bollería industrial e de comida que non ten nada que ver con a tradicional ali. En Galicia, en cambio, nos contan os nutricionistas, a forza da gastronomía do país e a adhesión dos galegos á súa culinaria fixo que resistíramos bastante mellor este intrusismo de dietas non saudables de fora. Bueno, temos, por lo tanto, unha dieta potente, unha gastronomía vigorosa e plausible, que ademais sirve de base no gastronómica para que os chefs, con un pouco de retraso, pero con denuedo, empezan a facer unha nova culinaria galega, unha nova cociña imaginativa, pero con raíces propias, non unha culinaria, digamos, internacional, sin referentes, sino que ten, pois, bueno, unha base gastrocultural sobre a cal crear, innovar, seguindo aquela afirmación de Álvaro Cunqueiro de que a cociña é imaginación, o ser humano puso na cociña máis imaginación que na guerra e que no amor, e que, bueno, hai que aportar variedade e creatividade aos produtos e ás fórmulas tradicionais. Nesas está, pero a base destes cocidos multiseculares permitiron a consolidación desta cociña sobre a cal se edifica a nova culinaria galega. Bueno, hai tamén unha derivada popular nesta maneira de entender a culinaria basada sobre todo na cocción. A derivada consiste en que o 90% da poboación, campesiños, nomeadamente, non tiñan tampouco moitas máis opcións que cocer os alimentos. Certo é que en Galicia había aceite para poder fritir. Por Valdeorras, no Ribeiro, Vigo e a cidade de Oliveira.
Houbo bastantes oliveiras en Galicia, pero, bueno, nunca foi o aceite a base da gastronomía en Galicia. Con todo, é ser certo que o previo, a salsa máis importante, ten aceite, é a allada, por certo. Así que o previo galego por excelencia ten aceite. Pero vamos, que sempre foi algo escaso, que se consumía con parsimonia o aceite, e que fundamentalmente se importaba. Raimundo Ibáñez, marqués de Sacracadelos, fixo parte da súa fortuna importando a Galicia aceite de fora, por exemplo. Entón, había que traerlo fundamentalmente e era algo escaso. Pero non só tivemos que optar pola cocción fundamentalmente en detrimento do aceite por este motivo da escasez relativa, senón tamén porque o traballo das mulleres, que eran as que cociñaban, en Galicia en particular, e no mundo campesino europeo en xeral, non facía doado que as mulleres tiveran, bueno, nin recursos económicos para comprar aceite. Recordade que aquí as mulleres iban a taberna a mercar un cuartillo de aceite, moi escasa medida, se administraba moi imprudentemente, verdad? Entón, non era escaso, pero que ademais as mulleres, na vida campesina, ten que practicar inevitablemente pois unha diferenciación de tarefas e unha simultaneidade de tarefas moi notable. Isto que sería en broma, que as mulleres son quen de facer dúas cousas un tempo, e son unha con dificultad, pois eso é predicable. Entón, nas familias daquela, extensas, polinucleares, que tiñan un promedio de 4 a 6 fillos, as mulleres teñen que atender os nenos, coas súas fillas, fundamentalmente. As cales non iban á escola, para estar un pouco centro de laiciñas, iban menos que os nenos, e atender a horta, ir a por piñas ao monte, ou a por leña, ir a moer o grao, a fariña, ao muiño, ir a por auga, un dos traballos máis arduos e pesados, coa sella, 40-60 kilos en riba da cabeza, a por auga, máis non hai fadía. Todo isto, e ao mesmo tempo atender a lareira, ao pote que estaba na lareira, pendurado dela, a lareira. E, bueno, o cocido, sempre se di que é unha comida que leva toda a mañá facendo. E canto máis a lume manso, máis despacio se faga, mellor sabe, máis golentoso queda. Cociñar a lume manso, a fogo lento, era o xeito popular de cociñar. Pero non só como técnica culinaria, porque les parecer así máis refinado, sino por unha obriga derivada do tempo que se pode dedicar a cociñar. A muller que ten que deixar o pote no lume e atender outras cousas, fillos, limpeza, horta, outros menesteres, e deixar que o pote na lareira primeiro e despois na cociña de ferro, xa a fins do 19 e comezos do 20, as familias máis acomodadas, as familias de bon pasar, de campesiñas, que podían permitirse unha cociña de ferro, pois hai que deixalo a facerse despacio e de cando en vez controlar a intensidade do lume. Non se pode deixar por completo. Daí que as nenas, sobre todo, como auxiliares das nais, foran indispensables para que a pitanza estivera lista cando chegaba ao mediodía, que era cando se comía, as 12 ou 1, entendemos. E despois de 3 ou 4 horas de cocción, caldo, cocido, fundamentalmente. E, bueno, había que estar pendente, por lo tanto, de poner leños ou piñas para manter a cocción nun punto tal que non fervera demais e botar auga por fora e apagar o lume, ou de menos non chegar a ferver. Entón, hai un punto de calor indispensable que requiere unha atención, pero unha atención desigual. Non é como fritir, que requiere unha atención concentrada e intensa. Entón, por esta razón, entre outras, todo o campesinado de Europa opta por el poto fe, ou pola olla podrida, ou polo cocido, no pote, por esta razón, de que técnicamente era un dos poucos xeitos en que as mulleres podían compasinar esta obriga de facer a comida todos os días con outras diversas e variadas obrigas. A lume manso, pois, devagariño, e vamos a escoitar agora a Uxía Blanco, que nos vai a evocar un pouco como era isto de cociñar a lume manso. A lume manso, bos días a todos, gracias. A lume manso foi a amizade que se
forxou entre Xavier e eu, porque somos compañeros de promoción. Entón, agarroume por aquí e dixo que tiña que ler algo, que me iba a mandar algo de Cunqueiro, a propósito do cocido, e non me mandou. E logo, mandoume unha folla de un libro fantástico que se chama